Gracias por acudir a esta convocatoria na que queremos presentar o lema e a precampaña que vai a facer o Bloque Nacionalista Galego. Un lema que este que tedes aquí, que como vedes, bueno, por Galiza queremos democracia, queremos traballo. Parecenos que este é un lema claro, un lema directo, que centra con clareza cales son as principais preocupacións que ten o Bloque Nacionalista Galego e tamén as principais preocupacións que ten hoxe a sociedade galega. Por tanto, apostamos por unha mensaxe clara e directa nesta precampaña para explicarlle o conxunto de galegos e de galegas que é o que está en xogo nestas eleccións. Unhas eleccións que son moi importantes para Galiza, que o Bloque Nacionalista Galego vai a centrar a campaña na necesidade que ten Galiza de seguir contando con unha voz que defenda con clareza os seus intereses en Madrid e que ao mesmo tempo toca o que son as cuestións fundamentais da crise económica e da crise da democracia que existe neste momento. Nos vemos como hai unha crise económica que está provocando que hoxe teñamos un desemprego moi forte no noso país e que mesmo en Galiza se comproba como as políticas do Partido Popular non son eficaces pois, para facerlle frente a eses problemas e lideramos tristemente a destrución de emprego. Frente a esa crise económica, o que cada vez vemos con maior clareza e como hai un bipartidismo que coincide nas receitas que se aplican, un Partido Popular e un Partido Socialista que están de acordo en poñer en marcha acordos que son regresivos e ineficaces para solucionar os problemas que hoxe existen na nosa sociedade e a mostra máis clara témola hoxe en como o Partido Popular vai a dar o seu apoio pois, para que se consume unha nova reforma laboral que o único que fai é degradar máis os dereitos e particularmente que non atalla a situación de desemprego e de precariedade que ten a xente nova no noso país que en todo caso o que vai a supoñer é un agravamento xa desta situación. E ao mesmo tempo, pois tamén nos centramos na crise da democracia, onde se ten demostrado como o nacionalismo é unha alternativa ao problema que teñen causado tanto o Partido Popular como o Partido Socialista, ese bipartidismo que degrada o sistema democrático e que, por tanto, democracia no noso caso tamén se refire á capacidade, á defensa da soberanía, á capacidade que ten Galiza para poder decidir sobre os seus asuntos e tamén profundizar en todo o que teñen que ser mecanismos de participación do conxunto do povo e non regresións como as que vimos agora en que unha vez máis pois tamén se consuman reformas antidemocráticas como é a reforma constitucional onde Partido Popular e Partido Socialista se negan a que o povo que é quen ten a soberanía poida opinar sobre unha reforma que vai a ter consecuencias moi graves a nivel social e a nivel económico e que lle negan tamén a capacidade de Galiza a poder decidir e opinar nese marco. A fortale a presenza que ten no Parlamento do Estado, porque se o BNG non está, dende logo Galiza non está. Conscientes desa importancia, levamos pues, moi avanzado todo o que é os traballos de cara a estas eleccións do 20 de novembro. Somos a primeira forza política en Galiza que temos aprobadas xa as listas electorais, unhas listas aprobadas nun proceso tremendamente democrático, onde participou o conxunto da militancia, aprobadas pois por máis do 90% tanto no conxunto da militancia como no Consello Nacional do BNG. Temos prácticamente ultimado o programa electoral que agora pois, se vai a abrir as aportacións tanto dos membros do Consello Nacional como do conxunto da ciudadanía no obxectivo de que sexa un programa que realmente reflicta e concrete as necesidades que Galiza ten e as necesidades que hai que defender no Parlamento do Estado e tamén temos xa aprobada o que é a Comisión Electoral que vai a ser encargada de coordinar e desenvolver todo o que é a campaña electoral. Elevamos todo este traballo adiantado porque queremos centrarnos moi moito na explicación a sociedade galega das nosas propostas, non? Como acabades de ver o lema que estamos hoxe a presentar por Galiza,
é moi significativo porque isto está moi acorde co que nos queremos trasladarlle á cidadanía, e é que Galiza é a prioridade absoluta do BNG. Escollemos este lema por esa prioridade, efectivamente, porque a xeración de emprego e a democracia entendida como que non gobernen os que non son elexidos son os elementos que máis lle preocupan neste momento ao conxunto da cidadanía. O obxectivo das políticas do BNG son a defensa de Galiza, das maiorías sociais, cousa que, dende logo, non poden decir ninguna das dúas forzas políticas que representan ao bipartidismo a nivel do Estado, que, dende logo, as súas franquías aquí en Galiza demostraron máis que sobradamente que a hora de elexir entre os intereses de Galiza e os intereses das súas centrais en Madrid non dubidaron en escoller os intereses dos seus respectivos partidos. Fixeron-no cas caixas galegas, fixeron-no co financiamento, fixeron-no ca reforma da Constitución e agora volven a facer con esta reforma laboral que tan lesiva vai ser para a maioría da sociedade. Partidos políticos que están a aplicar políticas de dereita, tanto o PSOE no goberno de Madrid como o PP no goberno da Xunta, e que, dende logo, simplemente intercambian os seus papéis según estexan en un lado na oposición ou estexan no goberno. Por iso nos presentamos esta campaña dirixida a todos os que creen en Galiza, que se sinten galegos e galegas, que non están dispostos a aceptar sin máis estas políticas de dereita agresivas e regresivas, tanto no económico como no social, que están a aplicar tanto uns como outros. Campaña dirixida aos que creen en políticas alternativas a favor dos traballadores, das traballadoras, dos mozos, mozas, dos pensionistas, dos pequenos e medianos empresarios, dos autónomos, políticas a favor de Galiza como os que representa o Bloque Nacionalista Galego. Baixo este lema por Galiza, o BNG pon en marcha unha campaña que queremos que sexa moi positiva, moi explicativa, moi a pé de rúa, onde imos optimizar ao máximo os recursos, fundamentalmente os recursos humanos. Unha vez máis, os militantes e as militantes do BNG van ser o principal activo co que contemos, informando, ilusionando, convencendo, clarificando, escoitando aos cidadáns, dándolles protagonismo nun traballo moi de proximidade. Creemos que é un momento en que, en contra de que outros pretenden decir, a política sí que ten que estar en primer plano e os cidadáns deben ser coñecedores do que está en xogo. Poñemos en marcha unha campaña onde combinamos a realización de actos explicativos das nosas propostas ca presenza do portavoz nacional, dos candidatos, dos diputados, do conxunto dos cargos orgánicos e institucionais do BNG, nas sete cidades, na maioría das vilas. Combinamos ese tipo de actos con repartos e folletos como este que hoxe tamén vos imos a entregar. Imos a repartir máis de 100.000 folletos aos cidadáns de Galiza, onde queremos explicar as nosas propostas, non? Propostas que, por un lado, queremos explicar o rexeitamento a esta reforma da Constitución feita pola porta de atrás, atentando á democracia, aos intereses da maioría, convertindo exclusivamente en legal a norma neoliberal a nivel económico, é un ataque, dende logo, moi intenso ao autogoverno de Galiza. Queremos tamén trasladar a alternativa que representa o Bloque Nacionalista Galego frente aos que queren convencernos de que nada se pode facer, que só hai unha política posible, a da dereita, que todos os políticos e todas as políticas somos iguais. Dende logo, frente a isto, nos, o BNG, imos a incidir na necesidade de convertir o desencanto en acción. Acción en dous xeitos, mobilizándonos, opoñéndonos a estas políticas da dereita tan lesivas para as maiorías sociais e para Galiza, e, desde logo, trasladando a idea de que para cambiar as cousas é necesario convertir a disconformidade, a indignación, en apoios ao BNG o 20 de novembro. Apoios que, desde logo, nos imos a poñer o servizo de Galiza e dos intereses dos galegos e das galegas, non, dende logo, poñer os pés de ninguén recén pechadas os colexios electorais como están a anunciar con altavoces algúns outros. O BNG preséntase a estas eleccións do 20 de novembro co aval do traballo feito e eu, sin ningún tipo de rubor,
atrevo-me a decir, coa aval do traballo moi ben feito. E non é que o digamos nós, sino que unha gran maioría de galegos e de galegas valora moi positivamente a labor levada a cabo polo BNG, tanto no Congreso como no Senado. Non houbo cuestión que afectase a Galiza que non fora trasladada ao Parlamento do Estado. Sen a presenza do BNG, Galiza non tería existido, tería estado ausente da política estatal, e aí están os diarios de sesións, aí están as hemerotecas para poder comprobalos. Outros que se din moi galegos e que lle queren poñer eses votos de Galiza ao seu servizo, auséntanse do hemiciclo cando se debaten as cuestións referidas a Galiza. Aí, dende logo, é onde está a auténtica diferenza. O 20 de novembro, dende logo, non se trata de escoller entre o malo e o peor, senón de apostar pola equipa da casa e reforzar a presenza do Bloque Nacionalista Galego, porque o BNG é a única garantía de que haxa deputados e deputadas que de verdade representen a Galiza e defendan os seus intereses, a única alternativa para que Galiza teña peso na política do Estado, a alternativa para impulsar e defender políticas de esquerda ao servizo das maiorías, a alternativa ao bipartidismo esgotado que representan PP e PSOE. Dende logo, poñemos en marcha con este lema, con reparto destes folletos por toda Galiza, unha campaña para explicar o proxecto do BNG, un proxecto de compromiso, de combate, de ruptura coas políticas da dereita que só benefician a unha minoría, e de compromiso, de traballo e esforzo na construción dunha política alternativa de esquerdas ao servizo de Galiza e das maiorías do noso país. Moitas grazas.